7 anos sigue sendo unha mostra non só de coherencia, sino de traballo incansável na recuperación e na dignificación da nosa memoria colectiva como povo. Moitísimas gracias, Abelín. Gracias. Eu, mentras o corpo aguante, a alma aguantou sempre, mentras o corpo aguante, serei e fun sempre galeguista. E fun sempre, digamos, discípulo do gran Casal, co que me uniu unha amistad entrañable, porque eu cheguei aquí sendo un chaval, para o ano 34-35, en que eu rematei magisterio e pasaba mañán e tarde moitas veces, e senón diariamente, para que pola imprentiña donde estaba aí en un pequeno mostrador, estaba traballando, corrigindo probas Ángel Casal. E Casal recibiume tan ben, tratoume primeiro como un chaval, pero despois tratoume como un home, como un amigo, e como un amigo desos que acompaña un xa toda a vida, e incluso xa de alcalde nun modesto coche que tiña alguna tarde fomos a merendar a casa dos meus pais a San Xoán da Barcada, eu acompañado polo alcalde de Santiago, presumindo, non vos digo canto, porque se digo canto reventaba o coche, o pequeno coche no que viaxábamos. Pois, repito, eu viña por aquí mañás e moitos días, mañán e tarde. Se Casal estaba solo, charlábamos, se estaba acompañado, eu procuraba non estorbar, aínda que fun testigo de 2 ou 3 cousas curiosísimas. Unha delas, co gran don Ramón del Valle Inclán, que insultou a Casal. Don Ramón tiña a súa maneira de ser un pouco rara, e Casal estaba corrigindo naqueles 6 poemas galegos de García Lorca, aí nese pequeno mostrador. E cando lle quedou solo, preguntoulle, Casal correuxille, preguntarlle a don Ramón, que opina don Ramón disto? E don Ramón empezou a decir cousas raras. Que opino yo disto? Parecía andaluz, falaba con ceseo tal. Que voy a opinar de algo que non necesito opinión, porque es una porquería. Esto es inconcebible que nadie que tenga sentido común lo defienda, que lo publique, que intente divulgar esto. No lo consigue. E terminou esgrimindo o seu bastón e salindo por esa portina. Lembro-me que Casal preguntoume: Pousiña, ti que opinas? Eu, con aquela cousa juvenil que fai que seamos rebeldes, eu empecé a despotricar e a decir: opino, con Ángel, que ten usted amigos que os podía jardar, jardar no baúl dos olvidos, porque é o colmo que aparezca un señor que por moito que presuma é un maleducado, é un grosero, non ten perdón de Dios. Vino a provocar a usted aquí cando usted estaba defendendo. A reacción de Casal, unha vez que don Ramón adigrou por aí, foi: e quen te di a ti, rapaz, que non é el quen ten razón e non nós? Porque Casal, porque este home que acaba de sair daqui, con todos os defectos que teña, é un dos grandes homes que pariu Galicia, como máis tarde foron estas palabras que usou o propio Casal para definirlo. Un dos grandes homes de Galicia, pero hasta os grandes homes meten a pezuña a veces, e moitas veces.
Eu repito, viña por aquí, normalmente entraba, se casara estaba solo, falábamos un pouco, se estaba acompañado, eu procuraba non estorbar, asechar, a ver de que se trataba. Para min este é un lugar sagrado, os meus recordos e a miña formación juvenil, porque eu disfrutei moito aí dentro dese pequeno recinto, porque era minúsculo, e teño ainda libros da imprenta nós, dado os apuros económicos que daquela ter unha publicación de libros en galego era casi inconcebible, pois eu tiña a miña biblioteca, todo o que se publicaba aquí normalmente regalábamos o propio Casal, e senón eu mercaba, cando tiña 4 patacos, mercaba aqueles libriños, algún deles ainda o teño na miña biblioteca. De maneira que para mí este é un lugar sagrado. É un lugar sagrado por estar aí Ángel Casal, figura irrepetible da historia de Galicia. De que dixera Castelao, Casal por Galicia fixo máis que a todos nós. Así, Casal por Galicia fixo máis que todos nós. E aqueles todos nós eran Otero Pedraio, eran Risco, era o propio Castelao, eran todos os grandes homes que houve en Galicia naquele tempo. Bueno, pois Casal, humilde, traballador, eficaz como el solo aquí, eu cheguei con algúns compañeiros sabendo os apuros económicos que tiña a venderle libros ás feiras do entorno de Santiago. Eu non sei, damos uns ou 3 pesetas para pagar os coches de vida, Modesto Ribeiro e outros, e íbamos e viñamos encantados de haber vendido 2 dúcias de libros de Casal nunha feira de Arzúa ou de Ildebrión, de onde fora. Son unhas vivencias inesquecibles que fan que para min Casal sea un modelo en todos os aspectos. Era o que me corrixía algunha pifia, porque eu falaba, escribía incluso en un órgano da Federación Agropecuaria de Negreira titulado La Voz de Barcala, que era un periodiquinho quincenal e publicábamos aquí. Era eu que lle traía os orixinais, porque o director era veciño da miña parroquia e aforraba de viaxe a 2 fines de semana e a Barcala e traía e deixaba de venir. De maneira que eu teño unhas lembranzas tremendamente emotivas e gratísimas de Casal. E Casal, digo, era quen me corrixía algunha pifia do meu galego deprendido de meu avó labrego. E eu, por exemplo, eu falaba das javiotas. E dixo, non, son gaivotas. Cousa que me corrixía Casal, eu podo presumir de que non volvía a fallar nela, porque a miña veneración por el, o meu respeto por el, é pensar que era o home, que era amigo e que me iba a axudar, era algo que eu que non esquecí, nin esquezo. De maneira que o mellor testimonio non se pode dar cando é o que propiamente o conta, ainda que por moitos anos que teña, que eu afortunadamente non teño Alzheimer. A miña cabeciña sigue funcionando moi ben. A cabeciña funciona ben, o resto
o que non funcionan ben son os pés. Eu ando arrastrando de mala maneira, apoiado na terceira pata que usamos moitos, a terceira. Eu ando con meu bastón xa fai anos, pero a veces faríanme falta dúas muletas, porque costame traballo sosterme e non abanear. Pero, mentre o corpo aguante, mentre a cabeciña rache, adiante. Eu teño unha fidelidade total ao meu pasado, especialmente a esta figura modélica, a este mártir, que ademais, curiosamente, fui eu quen descubriu ali en Cacheiras o lugar onde apareceu. Non fui eu, foi o boticario, que era aquel que morreu moi novo, o boticario Cruces, que pedindo eu buscou un paisaniño que si foi ver ali e ainda viu ali o corpo de Casal tirado e situou-nos exactamente aquí, e poden variar 2 metros porque enchearon algo a carretera, pero foi aquí onde apareceu Casal. E outro da Estrada, o da Estrada non era verdade, era Pepiño Areosa, que era dunha casa que dá aquí moi cerca, casa, pero eu que me buscaba era Casal, e apareceu ali, e a partir daquela tamén celebramos todos os anos ali. En principio éramos 3, decían 3 mosquiteros: Fernández Abella, David Zatero e o que vos fala. Levábamos da casa unha ferramenta, cada un sacho, un fonciño, calquera ferramenta que nos servira para limpar un pouco unha pequena zona onde aparecera o corpo. Co tempo apareceu David Zatero con unha desbrozadora mecánica, entón xa fixemos as cousas con máis medios e mellor. E a partir daquela, os 3 mosquiteros que diceu Abella, Pouso, David Zatero, foron os que crearon a semente que hoxe afortunadamente florece e demostro todos os que están aquí presentes é que demostrades o vosso interés por todo o que se faga, e todo é pouco pola figura insigne de Casal, que para min sigue sendo, se queira nos Santos, era San Casal. Se eu era santo de galegos, e aí non sei se non sei, encargámonos. Eu faría San Anxo Casal, merece ser máis que Anxo Casal, merece ser o primeiro santo galego de sona, que sone no mundo inteiro, que o mundo inteiro saiba que aquí, en este pequeno templo do traballo, da intelectualidade e do libro galego, pois que houve un home extraordinario que merecía ser levado ao altar. Eso pido, se podedes caciquear un pouco por aí, e chega a vir o Papa por terceira, cuarta vez, as veces que veña, había que traerlo aquí, había que enseñarle este templo, había que pedirle, por favor, que se pusiera de rodillas, que aquí houve un santo que lle gana a él por moito. De maneira que este é o meu testemunho, que non pode ser outro, por tratarse de quen tratamos, de Anxo Casal Gosense, que aquí sentou cátedra, aquí publicou máis de 150 libros,
maravillosamente editados para aquel tempo, defendiu unha empresa que era moi difícil naquele tempo. Eu calculo que Casal tendría como moito 100, 120 suscriptores da súa. As edicións eran pequenas, eran as edicións de 300, 500 exemplares, era raro pasar deses. Entón, desos 500, pois, 100 e pico eran xente que estaba suscrita e que mercaban o libro xa habitualmente. O resto eran libros que hasta tiña problemas de almacenaxe porque non había bandeira de vender aqueles libros. Por eso eu, con outros 2 ou 3 compañeiros, ocorreusenos aquela aventura tamén gratísima de ir nos coches de feira daquele tempo, un deles Modesto Ribeiro, outro non sei por cal, e chegamos á feira, levábamos os libros e a cando a volta recontábamos e víamos que vendéramos de 2 a 3 dúcias de libros de Casal. Sabíamos o que significaba isto. Pues, para a imprentiña, e viñamos encantados e presumindo, e tíamos por qué vender libros galegos naquele tempo. A non a feira non era doado, pero insistindo, con voluntad podes facer moito, e nós voluntad sobrábanos, e entusiasmo sobrábanos. Entón, sobrábanos todo, e todo o fixemos para axudar a este home maravilloso, a quen lle rendimos hoxe. Eu verdadeiro culto. Eu venero a figura de Casal. A partir daquela, xa para min, foi un home extraordinario que rompeu con todo o pasado, que incluso cando eu defendía alguna cousa que non me parecía ben, el correxíame en favor dos máis humildes, dos máis abandonados, sempre defensor dos humildes, dos que necesitan, que haxa que nos defenda. De maneira que, amigos, por Casal e con Casal, agora e sempre.